Para falar de Ribeira Sacra, temos que comezar falando do seu nome. Roboira Sacrata. Para min Ribeira Sacra é eso, esa paisaxe, esa identidade tan ligada ao lugar onde vivimos, esos homes e mulleres que construíron un mundo, esos homes e mulleres que continuamos a construílo agora, esa paisaxe que muta, esos cores que veñen con cada estación, esas árbores, eses carballos que nos falan e que nos levan falando tantos anos. Ao final é unha maneira de habitar e de entender o que nos rodea. E o gallá nunca perdamos esa identidade tan vinculada ao río, á pedra, o que nos fai ser nós, o que nos fai tamén poder traballar onde escollimos traballar e onde nacimos. Entón, a min gustame moito pensar sempre neso, nesa profunda conexión e vinculación con todos os elementos naturais que nos rodean. Iso vémolo tamén a través do misticismo que está moi presente na nosa paisaxe, desas néboas que transforman os espacios, desas cores que cambian e que mudan ao final moitos escenarios e cada estación transforma absolutamente. Eu sempre penso tamén no río, no noso caso no Paimiño. Moitas veces, cando te asomas ao río, sigues vendo ese espello no que está duplicada a paisaxe. É como entrar noutro mundo, no mundo que está debaixo do río. Voltamos a falar desa conexión con outros mundos, desa Ribeira Sacra que nos fala de toda esa vida acochada. Ao final seguimos rendíndolle culto a esa orixe, a esa identidade propia tan ligada aos elementos naturais.